Ai, mira que me ¿Qué por tal, aquí. Lizardo? Ai. ¿Qué pasó? Perdona que non te salude. No, xa non ¿Cómo fue eso? Queres saber que pasou? Claro. Pois esperas á consulta como normais, ou? Vale, Poño má cola. Ponte a cola. Bueno, veñas. Hola, ai. Ai, Hola. coitadiño. Aí Moi vai o boa, doente. Lizardo. Que vaya O ben. eterno doente. Ai. Que desgracia. Boas noites. Hombre, Lizardo! Dios mío, pero que lle pasou que me ben feito un Cristo. Veño escarallado de todo. Bueno, mas ben con Cristo parece o anticristo. Ai, ai, ai. Sí, señor, ole. Que marcha ten. Moi ben. Bueno. Vale. Bueno, armaos tenes as judías, pero as pernas veixo que estén ben, gracias a Dios. Sentes aí, hombre, sentes aí. Por Dios, por favor. Espera que non lle vexo atrás. Non lleve traza, claro, ahora non dá. Bueno, non poñer dá. aquí. Poña aí con cariño. Ai, Pero alma cándida, a ver. Que lle pasou nos dedos, dígame. que me pasou? Sí, dígame. Este escaralleino por culpa dos ogras. Dos sogras? Ajá, sí. Por culpa dos sogras? Hello. É por culpa dos... Que digo? Por De qué? tanto chamar para pedir cita de darlle ali a... Me cago nos políticos e na centralita das citas. Marque 1, marque 3, marque yo, caralho. Vale. Dios, Vale, non me derraste. poden poñer unha persona ali que te atenda. Xa, vale. En galego. Vale. Bueno, esta vez teño que lle dar algo de razón. Bueno, A ver. por Dios. Ten Mira al- como teño dedo. No, vexo. Mira. Tranquilo. A ver, Dios. ten algo de razón, ten. Dá no xovelo. É que estamos, últimamente, sogras, estamos saturadísimos. Estamos mal, estamos saturados. Non damos. No, xa. Non damos. Está mal, pero este valle de maravilla, claro. A min. Como, claro. Por? A mañá chupa do bote ali no ambulatorio. Bueno. E pois a noite ven ao lugar, Bueno. conta a consultiña e a vivir. Bueno, Porque, carallo. No. Vale, pero, escoite. Que? Vale, e os outros dedos que lle pasou que parece que meteu os dedos no enchufe. A mí xe mete aí ti un bastonazo. Xa, sin É que non dou. Xa, que parece que meteu... Atendido todo. Parece que meteu os dedos aí no enchufe. Isto sabe que foi? Dígame usted. Por culpa da caixa de aforros. Por culpa da caixa de aforro. Sí, Moi señor. ben, usted estáme vacilando. O sea, aquilo é culpa da sanidade Sí. e este é culpa dos bancos. Da caixa de aforros. Será culpa de usted algo, digo eu, ou? Eu non tiño culpa de nada. No, usted ten culpa de nacer. Únicamente Ya está. de eso. Ande. Por favor, que lle pasou? A ver, explíqueme. Que lle pasou neses Isto. dedos? A semana pasada foi un troio. Xa sabémoslo todos. Eu puxen un camisón de generosa, Ajá. puxen o casco da moto e marcheime coa charanga das motomamis a xins do entroido. Ostras! Coas motomamis. Moi ben, Coas motomamis. motomamis. noche se sale con tu mismo tomami, contigo mi chale, cuando después a loca, baje con un flamenco, Vale, Javicho, vale. Ai, Moi mozo. ben. Dixo, usted baila todo igual, tanto da motomami como outra cosa, pero bueno, igual. No, cambialle. Cambiou o paso, sí. Cambiei. Bueno, moi ben, vale, foi a Xinzo, vale. Que ben o pasamos ali. En Xinzo. O que fixemos ali non se pode contar aquí na televisión, O que se fai en Xinzo queda en Xinzo, diga que sí. O entroido é unha vez pasaba. nome. Malo que cando xa viña para casa ás 3 da mañá, que Sí. viña de volta, decateime que viña sin cartos Gastou todo, claro. e fun ali a un caixeiro. Un caixón, bueno, para. Non me diga que ten agora usted tarjeta de crédito. Pero usted está se volvendo moi moderno agora con tarjetas de crédito. Usted, E non vou ter. Home, non sei. Por se vas á ventanilla a sacar cartos, hai que madrugar máis co jalo de pilipampín, que as 10 peches che vas cobrar ao carallo, vete? Home, A verdade é que ten razón. claro, No, é verdade ou non é verdade? É verdade. Cajo nos banqueiros. Vale, Ai, tranquilo. non podo dicir así que Manolo Cabrera, Non se altere. Claro. Yo acaso... Bueno, entonces, o que pasou, que veñome arriba. O carallo do caixeiro puxose tolo. Por qué? Que pasou? Trajou unha tarjeta coño, e queríame trajar os cartos. E metín os dedos ao cajetín para que non me trajara os billetes, entende? Xa. Metín os dedos e basta. Xa. Que vergüenza. Moi ben. Que vergüenza. E logo, digo eu Que? unha cousa, que quería? Abrir o caixeiro cos dedos, ou? Hai cousas que abren. Bueno, no, No, a ver, No, metín os dedos para que non me trajara os cartos. Vale, bien. Metei os dedos, pero digo eu, o caixeiro, o cajetín non lle rompería os dedos, que non se exagerado, que o golpe non é para tanto. Rotos non creo que estén. Carallo foi
Que me pillou os dedos para dentro e estuve desde as 3 da mañá ás 9 que viñeron a abrir a caixa enganchado ali. Jesús bendito, que barbaridad. Viste? Que me quedaron os dedos. Teño os dedos sin sentimiento ningún, Sin sentimientos. Están en coma. Como en coma? Como morto. Como morto, claro. Non Teños sei. aí por telos, pero non siente nin Ten aí os padece. dedos como podía traer unha mazá. Ahora mismo caio e nin me entero. Ai, Dios mío, mira, o que non lle pasa a usted, de verdade, en mi vida non outra igual, Bueno, pues mire, oigo, Que? ahora cómprenos unha placa. Un encofrado, dices, unha planchada. No, mega coño, non sei animal, unha radiografía. Hai unha Claro, radiografía. vamos facer unha radiografía de ambas extremidades para ver se hai fracturas, vale? Que, ó? Mirar se rompeu algún hueso do armario, bueno, a ver se rompeu algún hueso, claro. vale? Eso faimo usted, ó. Fago eu, pero mire, teño que lle explicar, vamos a ver, as radiografías son caras. Vale 200 euros, eu fago... Pero usted é un ladrón do carallo. Que quere? É un precio. Pero, e logo eso non entra pola seguridade social. Ou tamén hai lista de espera. A ver, miro eu, pero Home. están a cousa... Ver, déxame botar un vistazo, espere. Déxame mirar... Vale. Oigo, Que? dame aquí pa marzo. Bueno, a marzo xa non falta tanto. Xa empezamos xa. o mes agora. Xa. O carallo é que non sei se é distano ou do ano que ven. Pero- Vale. No. Pero usted está se rindo de min, No, o que? no, era unha broma. Mire que se non dou co bastón mato a patadas, Vale, eh? tranquilo, Dios. ya sí. O sea, que se non, ou pago, ou espero polas radiografías hasta o próximo Xacobeo, non? Pois, que quere que lle faga? Home! Bueno, no, pare. Teño unha terceira solución. Sí, Sí, dígolle. estamos deseando oíla. Pois sabe cal é? Cal? Vai a Lourdes e prende unhas velas. Así se cadra a regla. As velas, oiu, as velas metas usted por onde lle digo agora. Bueno, tranquilo. O sea, vou a Lourdes Claro. e prendo unhas velas. Claro. É que as prendo cos collóns, non ve que teño os dedos rotos, sabe? Vale, hombre, tampouco... Vale, hombre. Desgraciado. Vale. Non se lle pode facer unha broma, macho. Que barbaridade. Brasil, que se vai subir o Vai subir o colesterol.